Estes galardóns forman parte do Plan de Excelencia do Sistema Universitario de Galicia, creado para potenciar a calidade nas universidades galegas e ao tempo para seguir avanzando no camiño da vanguarda e da excelencia. Decidimos convocalos como un xeito de motivarvos para mellorar o vosso currículo, xa que acadalos acredita o vosso mérito no estudo. Deste xeito, premiando os mellores expedientes en cada un dos tres primeiros anos de todos os graos oficiais impartidos no Sistema Universitario de Galicia, estimulamos o aproveitamento académico e seguimos apostando pola construcción dun Sistema Universitario de Galicia competitivo, único e de calidade.